A Xunta de Galicia vai incorporar a formación profesional galega, a primeira ferramenta de intelixencia artificial nestas ensinanzas para que os alumnos poidan recrear na aula situacións reais en inglés a través dunha interfaz en 3D que lles permite interactuar con avatares en distintos escenarios que simulan patróns do día a día. Pois os mundos, en todo no sentido amplo da palabra, teñen cambiado moitísimo a educación, a sociedade, todo ten cambiado a un ritmo acelerado, moi acelerado, e temos que dar respostas e estar, como soe decirse, a última en moitos dos aspectos que van a marcar, que son desafíos, pensando no segundo cuarto do século XXI. E digo isto porque este proxecto mezcla 4 pirades, se fundamenta en 4 pirades que en certa medida son unha das 4 das claves máis significativas. Isto é, os estudantes de FP veránse inmersos en multitude de situacións e problemáticas personalizadas polos seus profesores, coas particularidades correspondentes segundo a familia profesional de que se trate, e as que deberán enfrontarse neste idioma, o igual que se estiveran vivindo unha situación real. Mezcla estos 4 pirades, a formación profesional, a inteligencia artificial, o coñecemento, a destreza, as competencias en linguas, fundamentalmente en inglés, en este caso, en algo tan concreto e tan especializado, e que tamén necesita tanto o inglés como é pois a hostelería, o turismo, a nosa gastronomía, pois van a facer un proxecto no cual temos, como xa digo, moitísimas esperanzas por ser innovador. Así pois, dende o Departamento Educativo da Xunta estanse dando pasos importantes como que Galicia sexa a primeira comunidade en aplicar os beneficios da IA á xestión educativa a través do proxecto Edugal IA. O proxecto Betinén de aplicación de Intelixencia Artificial a FP arranca cunha proposta piloto para o ciclo de xestión de aloxamentos turísticos de familia profesional de hostelería e turismo. En ela participarán os alumnos dos 7 centros integrados de FP que imparten este ciclo en Galicia.